Este es el Miguel, el 5 dominadas en un mes, flipao. Miguel con esta cara pide al Guille que lo entrene. Este es el Guille, cree en los milagros y entrena a Miguel. Hola, ¿qué tal? Meu nombre é Guille e Miguel acudiu a min porque fixo unha aposta cos seus amigos que era de facer 5 dominadas. Eu fui sincero e dixenlle que a priori que 5 iba a ser nun mes imposible, pero que unha era posible. E así foi. Levamos 3 meses e lleva conseguido 3 dominadas, lo cuales, para Navidad, 5 ou máis seguro que consigue. E nada, para iso, o primeiro que fixemos foi un traballo de forza para que fora poquinho a pouco ganando forza e un cardio final porque fora perdendo algo peso, xa que viña con un poquinho de... Estaba gordo como una vaca, Guille. Sí. Un entrenamento diferente, xa que ele tende a aumentar bastante de masa muscular e non nos interesa tampouco que suba moito de peso, senón facer un entrenamento que se chama en super series, que combinar 2 exercicios a vez e despois descansamos.